Transmitirlle que a reunión co presidente Zapatero, no seu momento, estuvo precedida dun análisis sobre cal sería o millor itinerario para seguir. Se chegou á conclusión en esa primeira reunión de dous elementos claves. Era unha reunión consultiva donde Galicia lle transmitiu, penso que como maioría das secretarías das federacións, que era necesario un proceso que afondase un pouco máis que nas eleccións primarias para elixir candidato, e se propoñía que tiña que haber un debate programático. A situación electoral, postelectoral en toda España, facía ver con claridade que non era un problema puntual nin dunha federación, nin dunha cidade, nin dunha agrupación local. Había un problema xeral en el que a meirande parte dos ciudadanos de España lle fixeron pagar un coste elevadísimo ao Partido Socialista por a xestión, fundamentalmente, do proceso de crise, e era clave que había que ir a unha conferencia programática, unha conferencia que redefina ideolóxicamente novos modelos. Federal, que fai unha reflexión profunda de todo o que é o resultado electoral en toda España, que abre un proceso de primarias e que presenta un candidato que é Alfredo Pérez Rubalcaba, que sigo repetindo hoxe, que, ao meu criterio, goza dunha moi importante maioría de apoios en toda Galicia, pero que, en todo caso, dende a Secretaría Xeral, vamos a ser absolutamente respetuosos con todas aquelas candidaturas de homes ou mulleres do partido que se podan presentar, se así se dise, se lle daría todo tipo de facilidades e de respeto institucional en ese sentido. E quero garantir desde aquí que a decisión da Executiva e da Permanente é que o Partido Socialista vai dar apoio activo á investidura de gobernos de progreso en todos os lugares donde sexa posible. Solo vamos a dar apoio a esas investiduras de alcaldías, fundamentalmente con forzas do bloque nacionalista, senón que vamos a traballar ao longo de hoxe hasta o día 11 para tratar de buscar fórmulas que lle den estabilidades a eses gobernos e que lle den xeitos de gobernabilidade. Hoxe estableceremos contacto xa verbal e telefónico co Bloque Nacionalista Galego para tratar de cambiar opinións e ver cales van a ser os xeitos nos que vamos a traballar en esa búsqueda de fórmulas de estabilidade e de gobernabilidade que trataremos de manter entre todos. Anunciamos tamén hoxe a celebración de un comité nacional en Galicia para o sábado día 4, no que falaremos da reflexión sobre datos electorales, falaremos da apertura do proceso de primarias, dándolle conta ao Comité Nacional de como é o modelo, como quedan as fechas, e traballaremos tamén nun elemento moi importante para nós, que é en abrir un período de reflexión para presentar a próxima conferencia programática unha visión propia desde Galicia. Unha visión que faga analizar o que é a toma de datos de todos aqueles resultados electorales que nós vimos de percibir en Galicia e que ao mesmo tempo vaya ao corazón do problema que temos en este momento. Por iso que se abre un período de reflexión en toda España, singularmente a nós nos toca Galicia, donde temos que ver que podemos aportar a esa novo escenario nacional. Todo apunta a que previsiblemente teríamos un candidato que ten que ganar as primarias, pero que apunta que podría ser Rubalcaba, que podía ser un gran candidato, apunta a unha voluntade de novo programa, pero temos que resintonizar ca sociedade. Temos que conseguir que os ciudadanos entendan o que estamos facendo e o que está pasando. E temos que facelo dende o local ao global, pero evidentemente esta foi unha ola con epicentro en Madrid, que se levou por diante a centos, probablemente a miles, de homes e mulleres candidatos socialistas que o seu valor propio está absolutamente contrastado. Moreda é igual como calquer secretario provincial das 54 provincias españolas. Eu creo que non é o momento de dicir nin quen quere quedarse nin quen quere irse. É o momento da responsabilidade. E tan irresponsable sería non analizar o que nos pasa como irresponsable sería dicir
que se vaya o que está, non? Porque está claro que o dato é un dato transversal. E o dato non se perde en Coruña porque haya un gran problema en Coruña. Se perde en Coruña porque ven unha ola nacional que nos saca a todos dos lugares habituales. Por iso que é o momento para a reflexión e para o debate. Por iso que a opinión de Emilio, como todas as opinións de calquer compañeiro militante, van a ser analizadas e estudiadas e ora é o momento de aportar solucións, non? E creo que vamos todos a traballar para buscar solucións porque non o temos fácil en estado mismo. O sea, dicir que non temos que facer unha autocrítica, pois me parece que é normal que o presidente se compara 2007 con 2011 non é unha crítica, eso é unha obviedade. Pero o que hai que comprobar é 2011 Galicia con 2011 España. Entonces, o que sí é certo, e tampouco é un gran consuelo, pero é certo reconocido por toda España de que os millores resultados se dan en Galicia. Non vale para nada, porque ao final eso é un consuelo relativo. Pero en todo caso, se abre un proceso de reflexión donde a opinión de calquer militante vai ser escoitada con máximo cariño, porque me consta que todo o mundo vai aportar. A opinión do secretario xeral e presidente da Xunta, pois hai que escoitala con mínimo cariño. Entonces, eu creo que abrimos todos un proceso de futuro, un futuro moi marcado porque en 10 meses hai eleccións, non? E que somos un partido con vocación mayoritaria que podemos abrir procesos de reflexión, pero non facer un rompancilas, senón que temos que ir claramente a sumar. Sumar sabendo o que nos pasou. Os campamentos que está habendo en todos os sitios son unha chamada á sociedade. Eu non nos incentivo nin nos quero distraer. Eu creo que, evidentemente, unha parte moi importante da sociedade española, moi importante, entende que está fora de xogo. Por certo, unha gran parte de xóvenes entenden que están fora de xogo. E isto non se arregla a porrazos. Non se arregla a porrazos. Eu creo que nadie debe de intentar, pola forza, romper unha dinámica moi complexa. Lle dou moito calado o que está pasando aí e creo que debemos facer un esforzo, non os alcaldes, todas as formacións políticas, debemos de facer un esforzo por entender que está pasando e por non convertir en marxinales a moita xente, habrá de todo, pero moita xente que non é marxinal, que sencillamente está dicindo que non entende nada. Falei esta mañá co alcalde de Santiago e o alcalde está intentando buscar fórmulas de diálogo. E estou seguro que o alcalde de Santiago nunca intervendrá en elementos de forza contra esa xente. É dicir, a voluntade, a preocupación do alcalde, como de todos os alcaldes, singularmente nunha ciudad como Santiago, onde a Plaza do Obradoiro forma parte da economía e todo, pois é buscar fórmulas. Pero eu estou seguro de que Pepe Bugallo en ningún momento convertirá isto en un elemento de tensión. Si é lógico que teñan que falar con eles e buscar fórmulas. O adianto electoral en Portugal disparou a caída económica de Portugal e a intervención da Unión Europea. O Partido Popular en España está intentando facer o mesmo. E me parece dunha insolidaridade e dunha insensatez sin límites. E o presidente Zapatero, sangrando como estamos sangrando, vai aguantar por responsabilidade en este país mentras el cree que ten que aguantar. Onte dixo que vai aguantar a legislatura, eu creo na súa palabra e creo que hai que apoialo por responsabilidade.